A conselleira de Infraestructuras, Etel Vázquez, anunciou esta mañá en Portodosón a licitación das obras de mellora da seguridade viaria no acceso ao Peirao de Portosín. A actuación cun investimento de máis de 500.000 euros permitirá poder eliminar un treito de concentración de accidentes, no que se dá unha alta densidade de tráficos, na súa maioría vehículos pesados que se dirixen ao porto da localidade. Estamos a falar dunha glorieta nesa intersección para calmar o tráfico e para que os xiros de moito vehículo pesado, ademais que hai nesa zona, se podan realizar de forma segura. Pero non facemos solamente unha glorieta, senón que tamén aproveitamos para reordenar e urbanizar toda esa contorna que está entre a C550 e a Avenida da Constitución, realizando un novo aparcadoiro, realizando unha pasarela de madeira sobre o río da Igrexa, actuando en pasos de peóns, actuando en iluminación e, polo tanto, imos máis alá que a propia mellora da seguridade viaria e, polo tanto, actuaremos en toda a contorna. Pola súa banda, o alcalde Luís Soujo agradeceu o investimento da Xunta nesta obra, unha bella demanda do Executivo, que virá a mellorar a seguridade viaria e, de paso, darlle unha nova imaxe á zona, moito máis atractiva e moderna. Dende o primer momento que nos acercamos á Consellería para comentar os problemas que tiñamos sobre esta obra, porque aí é onde acceden tamén todo o tráfico pesado da zona portuaria, do náutico de Portosín, e a maiores tiñamos un problema cos pasos de peóns, que a xente do casco urbano de Portosín, para acceder á iglesia e cruzar a 550, pois especialmente no verán era un problema moi gordo, non? As empresas interesadas terán de prazo para a presentación de ofertas ata o próximo 16 de xullo, o que permitirá á Xunta iniciar os traballos a finais deste mesmo ano e ter as obras rematadas para o verán do ano que ven.